Teño que dicir que confesar que sí, sendo honesta, que o meu traballo, que o oficio de escritora, que me salvou a vida. Eu creo que todo o que ves, todo o que lees, todo aquilo que te conmove, que te marca, acaba aí habitando no teu subconsciente. Os libros desde nena foron o meu refuxio. Creo que ten ese poder, a creación artística, o poder de curarte ou de illarte ou de dar un espacio de calma. Se ti non te conmoves con aquilo que estás facendo, é imposible que conmovas a outra persoa. Boas tardes, estamos aquí de Moi novo. boas. Boas tardes. Estamos de novo na nosa casa en Vitruvia, o mellor fogar, está claro. E hoxe estamos con unha escritora que a mí está me encantando porque estou lendo xa o seu último libro. Estamos con Ledicia Costas. Que tal, Ledicia? Encantada de estar aquí Boas pasando tardes. un anaquiño con vos. Bueno, pues yo... Ledicia, espera. Vou a presentar Espera. o pouco que sei dela, mira, porque vai nos contar a súa trayectoria, pero Ledicia é escritora, tamén é abogada, quero preguntarlle se ejerce, preguntarelle despois. Puedes preguntarlo ahora, No, vamos por partes. Entón, eso, quería presentala. Gracias, Ledicia, por vir, é un placer porque sempre é un placer entrevistar aos escritores, porque eu son moi amante da lectura. Entón, gústame moito o arte, en xeral, pero a escritura en particular. Gracias por vir. A vos Bueno, yo por quería- convidarme. Lo mío ya es un poco típico, la primera pregunta. ¿Cómo nace en ti la pasión por desarrollarte como escritora? ¿Cómo nace la literatura en ti? Desde moi pequena aprendín a ler moi cedo. Era moi pequena e xa sabía ler. E os libros desde nena foron o meu refuxio. Tamén é certo que eu sempre tive querencia polo lúdico, sempre xogaba coas palabras. Eu criei-me no rural vigués e lembro que para min as tardes era coller un libro e marchar ao monte que tiña ao ladiño da miña casa. De feito, recordo que os nenos fixéramos buracos nos bloques que había, os bloques de formigón. Ajá. E esos eran as nosas escaleiras para saltar ata o monte. Entón eu saltaba por esas escaleiras improvisadas, que eran uns buratos mal feitos que fixéramos a golpes a pedradas, e pasaba as tardes de verán e de primavera, porque no inverno non se podía, Non se pode, pois lendo na sombra dunha árbore. Esa foi a miña infancia desde sempre, porque na miña familia non hai ninguén que estea directamente relacionado co mundo das letras, malia que é certo que na miña casa sempre houbo libros, porque a miña nai sempre foi moi lectora e había unha biblioteca chea de libros. Era moi divertido, agora a posteriori, porque cando ela dicía estes libros que están aquí arriba e que poñía máis altos, aínda non os podes ler. Entón eu ia directa aqueles Directa, libros que Os libros eran os libros prohibidos. e entón fixenme lectora en gran medida lendo aqueles libros para os que o mellor aínda non estaba preparada, pero que espertaban toda a miña curiosidade. ¿Tú crees que esos primeros instantes de tu infancia relacionado con la literatura, crees que te influyeron? Me refiero no solo para ser escritora, sino en tus personajes, en tu forma de desarrollar este tipo de arte. Eu creo que todo o que ves, todo o que lees, todo aquilo que te conmove, que te marca, acaba aí habitando no teu subconsciente e logo cando creas, aínda que nese momento non teñas a conciencia racional de que está ocorrendo, pois sae gran parte daquilo do que ti te nutres como lectora, no meu caso, e noutras disciplinas artísticas. Entendo que ocorre o mesmo, de aí creo que ven o concepto influencia. Logo tamén ocorre que moitas veces ti non te das de conta, non te decatas disto e alguén che di, atopo conexión neste personaxe con aquel outro desta obra clásica e diste, pois mira, non o pensara, pero é probable que isto que me estás contando sexa certo e eu non o soubese ata agora que mo estás dicindo.
Entón creo que hai unha especie de habitar de todos eses mundos, eses universos, esas obras das que nos alimentamos, das que nos nutrimos ao longo das nosas vidas e que logo saen cando te expresas artísticamente, sexa na disciplina que sexa. É subconsciente. Sí, Subconsciente. Pero a escribir como tal, tamén dende pequeniña, cando aprendiches a escribir, escribías os típicos relatos que todos escribíamos de pequenos. Eu recordo que tiña un libriño escrito por min. claro. Fun o único que escribín, tamén, Pero xa escribías para ti dende pequena? Desde moi nena. De feito, o primeiro libriño escribino con 13 anos. Tamén é verdade que eu teña, digamos, unha imaginación difícil de controlar e tamén unha grande dificultade para manter a atención na aula. É Vale. dicir, eu ia ao cole, eu son da xeración que estudou EXB Sí. e a clase, e estaba en clase de cuerpo presente. Pero a eu cabeza... era imposible. 10 minutos atendía. Cando pasaban os 10 primeiros minutos, fose a clase. O mellor a lingua, literatura, todo o que tiña que ver coas letras, si prestaba atención. E logo recordo que cando estudei COU, Historia da Arte tamén era unha das miñas materias favoritísimas. Pero todo o que saíse daí, xa desde a escola, desde primeirísimos anos da escola, eu era absolutamente incapaz de prestar atención. Entón, pasaban as horas, as 5 horas lectivas, ou as que fosen, onde eu iso estaba ali co corpo, pero co cabeza estaba inventando mundos, historias, personaxes, claro. Cando saía eso a luz? Cando se descubría? Cando chegaba o momento do exame. Claro. Porque eu, aquilo que me poñían ali diante, era a primeira vez que o vía. Claro, e eu recordo falar cunha compañeira da escola, estaría eu en sexto ou sétimo de EGB, e dicir, mañá temos exame, e recordo que cando se daban os números negativos en matemáticas, ¿no? Que poñían unha liña e do cero para a dereita eran pois os números positivos, pero logo estaban os negativos, e recordo que ela me mencionase, sí, los números negativos, e eu, que son os números negativos? E dixo ela, pero como que son os números negativos si levamos 3 meses na clase falando dos números negativos? Eu era a primeira vez que escoitaba aquilo, sí. Entón, claro, tiven grandísimas dificultades. En primaria, nos últimos cursos, empezou a como a acrecentarse esa dificultade. Logo, por suposto, no instituto, grandísimas dificultades. Ninguén detectou que existía ese problema. Grazas á literatura, conseguín canalizar, por dicirlo de algún xeito, toda esa imaginación ou fantasía e usala para algo útil, como é pois escribir libros. Como me representa eso que acabas de decir? Así, conectas con isto. 100%. Bueno, porque O casi sea, todos... Lo que acabas de decir lo podría haber dicho yo. É que somos uns fracasados, seguramente, escolarmente falando. Sí. Pero, sin Me embargo, representa al 100%. conseguiche superar os estudos. Con moitas dificultades, sobre todo o que tiña que ver con matemática. O abstracto eu non entendía nada. Física, química, e logo o que é a vida. Acabei estudando, que antes me preguntabas, Dereito, rama económico empresarial. Eu que sempre suspendín matemáticas, co cal foi triple sufrimento, porque era, claro, aquí en Vigo, o dereito que hai é o que, bueno, te leva polo camiño pola, non, do económico empresarial. Entón era como, Dios, perséguenme os números, e eu os números, pola razón que sexa, non consigo comprendelos. Eu, desde moi pequena, tiña que aprender as fórmulas de memoria. Eu non entendía o sentido dos números, más, menos, tiña que aprender as fórmulas de memoria. Entón é certo que eu fun superando cursos, Claro, pero iso, a base de esforzo. moito esforzo. Pero non Bueno, entendía nada, xa. porque non prestaba atención, porque era incapaz de prestar atención, porque eu o que facía era pois construir mundos desde moi sí. pequena. Claro, tiña como un cerebro que voaba libre e facía cousas que naquel momento non servían para nada, máis que para pois levar disgustos, porque isto dicímolo agora así, con, bueno, con certo humor, non? E hai aí como casi certo pouso romántico no que estamos contando, pero isto conleva un sufrimento moi grande. Naquel momento.
Claro, porque ti estás decepcionando a túa familia, o teu profesorado, que queren que avances, que saques boas notas, que... Claro, eu son unha persoa que repetiu segundo de BUP, porque ti tamén, pois mira, que pasada, estar falando disto, que non adoito contar isto, ademais. Esto de los podcasts hablando con artistas, para mí es como el tema de Alcohólicos Anónimos, ¿sabes? Que todo el mundo lanza su experiencia y al final te sientes identificado, ¿no? Y yo estuve mucho tiempo, muchos años en una burbuja yo solo como artista, y ahora pues hablando con artistas como tú, o sea, sientes ese alivio, ¿no? O sea, escuchas algo que te pasó a ti y dices, ostras, pues obviamente te sientes aliviado, te sientes identificado con... En este caso, aunque nuestro trabajo sea diferente, pues somos artistas los dos y... Creamos. Sí, creamos, sí. Sí, e cando che ocorre isto, cando tes este tipo de personalidade, pois hai moita soidade. Acabas illada dentro dunha burbulla, é moi difícil atopar persoas desas idades que conecten contigo ou que comprendan pois que tes ese mundo interior que aínda ti nin sequera sabes manexar, porque nese momento o teu cerebro tamén está en construción e ti tes que encaixar nunha especie de bloque, non? Que deseñan para ti. A pertenencia ao grupo, a un grupo, sí. Tes que encaixar en algún grupo e o mellor non hai un grupo específico para o teu. Non. Claro. E logo tamén, exacto, e logo tamén ocorre que nunha aula, imagina, de 25 ou 30 persoas que éramos daquela, hai 35 sensibilidades distintas, 30 maneiras de ser, 30 tipos de necesidades, pero o ensino naquel momento estaba enfocado só nunha liña, entón se ti saías desa liña, pois xa estabas condenada a fracasar. Entón, afortunadamente, a día de hoxe, a escola é maravillosa. E a escola é unha escola sensible, unha escola atenta, cando detecta que hai nenas e nenos como ou adolescentes como éramos nós, pois pon o foco sobre eles e hai unha axuda, hai unha empatía, hai un acompañamento, pero nós vivimos a outra cara e tamén creo, eu polo menos síntome, sei que son unha persoa hipersensible. Logo son durísima para moitas cousas, pero son hipersensible e cando és unha nena e un adolescente hipersensible, o sufrimento que provoca todo isto é bestial. Bestial. Fernando, ti tamén eres... Tú imagínate... Pues, claro, estás escoitando a historia da túa vida. Sí. Es que no añadiría nada a eso, a lo que sentí, al fracaso, que realmente te sientes un fracasado, ¿no? Te sientes diferente, te sientes... Tú decías que hay muchas sensibilidades en las aulas, obviamente, ¿no? Cada uno tiene la suya, pero yo creo que en cuanto a los niños creativos, yo creo que podríamos decir que hay una diferencia, ¿no? Niños creativos son todos, ¿no? Pero los que tienen esa mayor sensibilidad, ¿no? para querer crear. De hecho, a saber cuántos artistas se quedaron atrás debido a la gente que no estaba formada para ese tipo de niños. Bueno, porque logo tamén é certo que parece que se te dedicas ao mundo ou todo o que ten que ver coa creación artística, esa disciplina que sexa, vai che ir mal na vida, ¿no? Como que todo te leva a estudiar unha oposición, estudiar unha carreira, algo esa fijo, frase ¿no? terrible, que teña saída, unha carreira con saída. Por iso eu estudei Dereito Económico, non porque tivese interese no Dereito Económico, que logo tamén me axudaba moitas cousas, malia que levo sin exercer, Dios mío, xa non sei nin cantos anos, casi 15, estiven de paso nada máis, pero claro, a familia, o grupo social, o profesorado, empúrrate a iso, ¿no? Sí. Bueno, estudia algo, algo de razón leva, non? Fórmate, que iso está ben. Claro, fórmate sí, porque... Pero claro, Dios mío, fórmate en Derecho Económico para logo ser escritora, es como, no, claro, a carreira de escritora non existe. Ti, se queres ser artista, plástico, mellor podes estudar Belas Artes ou podes ir a unha escola de ilustración, que por fortuna en Galicia temos varias e das que saen grandes ilustradores e ilustradoras,
Se queres ser escritora, la llevas clara. O sea, Non hai. Non te podes formar. Non hai onde estudar, non hai uns estudios de formación profesional, España, ni no. graos, ni nada. Es muy típico el periodismo, ¿no? Que salen muchos periodistas. Claro. Sí, pero que ten que ver? O mesmo que co dereito Sí. económico. Sí, porque se usan as palabras, non? Sí. E os abogados, tamén hai moitos abogados que son escritores frustrados, porque, Tamén. bueno, o dereito, algo de escribir hai, tens que redactar demandas, polo É menos verdade. algo de literatura aí hai, non? Estas primeiras publicacións as conservas? Algúnas O sea, sí, e nunca deben ver a luz porque son un desastre absoluto. Bueno, pero as Moi conservas. bonito velas, Claro, por eso, Sí, como mirar teño varias. uns vídeos de cando eras pequeno. Pero a primeira publicación un pouco máis, iba a dicir seria, pero non seria, o sea, algo que se publicase por primeira vez, inda que fose de maneira unipersonal, quero dicir, nunha editorial, algo que publicases ti, a que anos foi? Non, eu o primeiro que publiquei foi unha novela que escribín con 16 anos 16. e saiu publicada 3 anos despois, no ano 2000. Cando tiñes 19, entón. Sí, titúlase Unha estrela no vento e é unha novela xuvenil que saiu con Edicións Xerais. E aí empezou a carreira literaria de verdade. É dicir, aí tomei conciencia de que os meus libros podían venderse nas librarías e que o mellor chegaban a algunhas mans que as puidesen ler. E así foi. Yo quería preguntarte ya directamente con el interior de la literatura, tus personajes, ¿tú necesitas hacer cierta transformación para crearlos, para desarrollarlos? O que ocorre é que é moi curioso isto. A mí me custa moitísimo explicar como é o proceso creativo, moito. Intento poñerlle palabras moitas veces e nunca o consigo 100%. Eu o que fago é illarme, é dicir, agora, por exemplo, estou a piques de empezar a escribir unha novela e o que vou ter que facer é semi-encerrarme no estudo que teño na miña casa e meterme aí de cheo diante do ordenador. Entón créase como unha especie de burbulla evidentemente invisible, pero que é necesaria e aí sí que teño capacidade de concentración, pero que conseguín a base dun adestramento moi forte. E aí paso moitísimas horas convivindo con eses personaxes que vou construindo polo camiño. Non é exactamente que haxa unha transformación, porque eu son a mesma ledicia que logo se levanta para facer un café, pero sí é certo que creo certa atmósfera. E como construo esa atmósfera? Bueno, pois necesito silenciar o móvil para non ter todo o tempo distraccións, necesito sempre poñer música instrumental, porque se hai voz, se hai palabras, sí que me distraio moito. Entón creo unha atmósfera que é a atmósfera que para min é idónea para poder construir. Necesito tamén ter un momento de estar en certo estado de calma mental, porque eu con picos de estrés moi elevados ou de moito agobio non podo traballar. Logo parece contradictorio, porque é certo que eu baixo presión saco moito traballo adiante moi rápido, pero non é o ideal. Entón o que fago é baleirar a xenda. Prácticamente durante eses meses non fago nada que non sexa escribir e pasear, e ler tamén, e xogo a videoxogos e vexo pelis, quero decir, vou compensando, pero sí que creo ese clima que me parece imprescindible para poder crear. Cuando estás metido en la dinámica de un personaje, lo que quería preguntarte era si te sientes un poco él, creas esa personalidad y te sientes un poco él, o como... Sí, é moi curioso porque ti estás construindo un personaxe, pero ao mesmo tempo estás te metendo na cabeza dese personaxe. Entón, tes que pensar como ese personaxe. O mellor ese personaxe é horroroso. Igual é alguén que che produce aversión, repulsión, que detestas. Correcto. Pero tes que ter esa capacidade para meterte dentro da súa cabeza e construir os diálogos como ese personaxe faría, de falar como el falaría,
executar accións como el as executaría. Entón, é como se tiveses personalidade múltiple, porque claro, unha novela adoita estar plagada de personaxes, entón vas choutando de cabeza en cabeza e de mente en mente, e sí que te convertes un pouco neses personaxes mentres estás aí xogando con eles, como os marionetistas, non? Los acabas queriendo a todos. Sí, de feito, ás veces construes personaxes horribles e collelles moito cariño. Sí, eu teño personaxes que son detestables, pero que ao mesmo tempo me aportan moito, me dan moito. Digo, que ben que construín ese personaxe, que me estou moi orgullosa de ter construído este personaxe horrible que detesto, pero ao mesmo tempo lo adoro profundamente por todo isto que me reporta e porque é valiosísimo dentro desta ficción que construín, ou porque é necesario, ou porque é poderoso, sí. Te da mucho juego ese tipo de personajes, ¿no? Sí que me dá moito xogo, sí. A mí me encantan, ademais, que as ficcións que construo estean cheas de luces e de sombras, e eu son moi de estar no territorio do escuro, entón todo o que ten que ver coa negrura, coa noite, co inframundo, co lo gótico, sí que me dá moito gusto. Tiras. Sí, porque quero preguntarlle, estábamos con 16 anos, xa escribimos con 16, publicamos con 19, e cando empezas a... É que sabes o que pasa? A mí gustame moito preguntar, sempre o digo, de como é o desarrollo do proceso creativo, porque seguramente alguén mirará o noso podcast e querrá ser escritora, pois o de literatura fantástica, ou de misterio, ou de amor, ou de... Entón, como é o proceso? Pero por iso moitas veces pregunto como é isto, como é aquelo, quero che preguntar, ibache preguntar despois con 19 anos se xa te dedicas profesionalmente a literatura a partir dese momento ou todavía non, hai un proceso todavía que continúas pois estudando, porque con 19 todavía estás estudando. Claro. Pero cando quero dicir, hai un proceso dos 19 a profesionalización. Quero dicir, é un avance, como é? Pois estamos falando da época pre-internet, co cal ti lanzabas un libro á rúa e non sabías o que sucedía con el. Eu era unha persoa hipertímida, que me sentía completamente fora do mundo, porque con esas idades aínda non, eu polo menos non atopara alguén con quen compartir o gusto pola literatura, pola escrita. Estaba aínda pois atopando o meu lugar. Correcto. De súpeto sae publicada unha novela mentres eu estou estudando o meu primeiro ano de Dereito Económico. Eu non sabía nada do sistema literario galego, nin por supostísimo do sistema literario español, nunca foron a presentación de un libro, co cal sou como un extraterrestre recén aterrada nel planeta Tierra e sen saber absolutamente nada máis que teño esta novela que publiquei. Que ocorreu? Que se esgotou a primeira edición e descubrín que se lía moitísimo en centros de ensino. Entón, abríronme a porta a ir a institutos para falar desa novela para a rapazada que era como un par de anos máis novos que a min. E cando eu chegaba a aqueles salóns de actos onde non sabía moi ben que tiña que dicir porque non sabía falar en público, e claro, vían que chegaba unha alumna que les pensaban que era unha alumna e non crían que eu fora a autora desa novela. Entón, os principios foron durísimos. Aí curtínme. E logo estiven sen publicar moitos anos porque estiven pois dedicada a estudar Dereito. Escribí moita poesía naqueles anos, iso sí. E fun aprendendo como funcionaba o sistema literario galego. Aí sí que empecé a ir a presentacións de libros de outras persoas, empecé a pescudar pola miña conta que editoriais había en Galicia, descubrín que o que eu facía era literatura infantil e juvenil. Eu naquel momento, cando empecé a escribir, que sabía eu que existían diferentes categorías literarias. Eu escribía o que a mí me gustaba ler. E entón aí vaste formando ata que no ano 2012 eu xa tiña algunha novela máis publicada, tomei a decisión de deixar o Dereito. Traballaba nun despacho,
estiven un pouquiño menos de 2 anos, en realidade, probando a ver como me ia. E foron estupendos para confirmar o que eu xa sabía, que eu quería ser escritora e non ser abogada. E entón, a partir de aí, empecé a... Bueno, dixen, o momento de probar é agora, entón vou a escribir todo o que poida durante un par de anos a ver que ocorre. E entón aí escribín obras como Escarlatina, A cociñeira defunta, que gañou o Premio Nacional de Literatura no ano 2015, e empezaron a pasar cousas moi bonitas, que Verne e a vida secreta das mulleres planta, que tamén levou un recoñecemento nacional, e entón iso que me permitiu, bueno, a dotación económica deses premios, pois permitiu meter un colchón para poder seguir creando desde a miña casa e seguir acumulando, escribindo obras. Entón, logo as cousas, bueno, foron rodando soas, porque canto máis tempo lle dedicaba a escrita, mellor me ían as cousas. Uns libros empezaron a tirar dos outros, e a partir de aí, iso aproximadamente desde o 2012 sí que me dedico por completo á literatura. 2012? Sí, aí profesionaliceime, conseguín profesionalizarme no ano 2012. ¿Crees que tu proceso artístico tiene que ver con la sanación también o tiene que ver con más cosas? Depende no momento en que estea. Houbo moitos momentos da miña vida onde teño que dicir que confesar que sí, sendo honesta, que o meu traballo, que o oficio de escritora, que me salvou a vida. Parece un tópico, porque isto é tan manido, esta frase escoitámola tantas veces, en tantos momentos, a tantas persoas, pero que a min o meu traballo sí que me salvou en diferentes episodios durísimos da miña vida que me tocou vivir por desgraza, pois estaban aí os libros para acompañarme e para tirar de min, e sí que teño obras que para min foron un rescate. ¿Notas que te influye mucho tu estado de ánimo en el desarrollo de las tramas? ¿Te influye mucho? Intento que non sexa así. Supoño que é inevitable, pero creo que a ficción que construes, que a historia ten que estar por riba do estado mental no que ti te atopes. Entón, loito contra iso. Tamén é verdade que cando estou escribindo consigo esquecer todo o que hai ao meu redor. Por iso falaba antes da literatura tamén como salvación, porque ese momento en que estás escribindo, supoño que tamén ocorre cando estás pintando, cando estás fotografiando, cando estás esculpindo, cando estás dirixindo unha película, supoño que en todas as disciplinas artísticas, cando estás nese momento de estoupido creativo, que estás aí dentro, aí metido, supoño que todo mundo consegue de algún xeito esquecer o que está pasando fora, o que está pasando do outro lado, que ás veces é dolorosísimo, non? Pero creo que ten ese poder, a creación artística, o poder de curarte, ou de illarte, ou de dar un espacio de calma, que ás veces non é calma, a veces é revolución. Sí. Ledicia, pensando nesta formación que falamos que non existe en España, pero hai algún tipo de taller onde os escritores acudades ou algún tipo de... Digo taller por non decir máster, por non decir escola. Sí, que hai moitos. Digo, para facer unha formación continuada, ou a formación continuada é o propio contacto coa literatura e a creación? Hai moitos espazos onde a día de hoxe podes ir a un obradoiro de creación literaria, deseño de personaxes, de tramas, sí que os hai. Ledicia Costas non asiste a esas cousas, ou si? Quero decir... En algún momento da miña vida, puntualmente, por eso, sí que non o agora, fixen, digo... sí, como curiosidade ou por ver que se facía. Pero realmente a carreira de escritora ti vala construindo a medida que escribes. O sea, o movimento demóstrase andando. Sí. Isto é ensaio e erro. Isto construese obra a obra. Vale. Porque logo hai cousas que creo que non se aprenden. Hai uns básicos que sí que che poden ensinar. Hai cousas que se poden aprender. Cuestións técnicas. Claro. Pero hai outra parte que por moito que me intenten explicar a min que para que esa escultura sexa perfecta, pois teño que facer así e así, é imposible que yo consiga hacerlo, porque soy unha patosa. Nunca me vais a ir ben.
Entón hai cousas que igual podo aprender, pero hai outras que eu creo que é algo innato que nace contigo. Por iso eu aprendín a ler tan nova e por iso desde pequeniña pois xa intentaba construir os meus poemas, da mesma maneira que hai outro tipo de artistas que de nenos pois estaban intentando pois pintar cousas que igual non parecían axeitadas para a súa idade, claro. Iso aí creo que é absolutamente innato, que naces con iso. Claro, que eu son dos que pensan que o artista nace, despois podese máis ou menos facer, pero hai que nacer, o sea, que os que non nacemos para a arte. Tendes outros talentos. Claro, por eso, cada un, efectivamente, porque aparte todos son construtos humanos, entón, pois uns servirán para unhas cousas, outros para outras, pero claro, pregunto porque, pois eso, pois sempre lle pregunto a Fernando se para as mezclas de colores apréndense ou simplemente surgen, por eso que facía esa pregunta de formación continuada, que non hai. Yo también quería, antes hablabas de la disciplina a la hora del trabajo y supongo que por lo que dijiste te autodisciplinas mucho, ¿no? Sí. O tienes momentos que te dejas que fluya o cuando te apetece lo haces o te obligas. Obrígome. Sí. Son moi disciplinada. Para todo demais son super caótica. Son a típica persoa que perdo todo, non sei onde teño as cousas, perdo o coche no aparcadoiro, teño dificultades para orientarme, nunca sei onde están os sitios, aínda que sexan na miña propia cidade, ando moi... No me lo puedo, es que no me lo creo eso que estás diciendo. Aquí los técnicos se están riendo porque parece que estoy hablando yo. Parece que estoy hablando yo. Somos de esa raza, vale. No me lo creo. Eu adoito bromear con isto, fago moita broma, sempre digo, eu son unha persoa incapaz para a vida diaria. O sea, para todo que ten que ver coa vida diaria, o sea, conmigo non contedes, e na miña familia xa saben que o que me poden pedir e o que non, ou que é probable que, bueno, tendo a certos desastres domésticos. Pero logo, cando sei que teño que sacar adiante unha novela, o que sexa, vamos, son desde a mañá ata a noite, ali me poño pum, e iso resolvo, son super perfeccionista ademais, así que outras cousas frústrome axiña, coa literatura, no, nin de broma, que va. ¿Tienes alguna obligación de las editoriales a cumplir algún plazo? A día de hoxe sí, antes non os tiña, pero a día de hoxe sí, porque teño varios compromisos de coleccións nas que estou traballando, e teño prazos de entrega, entón a día de hoxe teño que organizar a miña axenda en función duns prazos de entrega que teño que cumprir. Iso que provoca que tamén teño que medir moito aquilo o que podo asistir e o que non, porque logo hai moitas peticións de se vou a uns sitios ou a outros e teño que medirme moito, porque se aceptas, pos en risco cumprir os compromisos e os prazos que tes coas editoriais. Entón, sí, a día de hoxe teño moitos compromisos editoriais de diferentes cousas nas que estou traballando, non de maneira simultánea, pero sí encadenada. ¿Te ayuda a ser mejor eso? Que alguien esté esperando por un trabajo, ¿te ayuda a ser mejor? Axúdame a producir moito, pero non é certo de todo, porque eu xa producía moito antes. Entón, sí que me axuda, ao mellor me piden un libro para unha colección para unha idade determinada. Entón, aí sí que me axuda a organizarme, porque digo, vale, isto é para esta idade, pero entón, aquela outra editorial que me está pedindo esta outra cousa, non teño que ser honesta e dicirlle, mira, para esa data vou sacar isto para esta idade, é mellor programar isto noutro momento ou buscar outro rango de idade para non competir. Entón, hai que facer ese tipo de Tetris, onde todo encaixe ben. Pero todo isto é un bo síntoma, Quero dicir que isto é porque van as cousas funcionando, sí, isto é algo positivo. Tiras a tiro. Teño moitas preguntas, claro que vanme surgindo Claro. Queríache preguntar, primeiro, se no teu proceso creativo tes axudantes ou agora chámase colaboradores
Quero dicir, non colaboradores que como compañeiro co que escribiches porque este é o último. O último que publicaches. Sí, Brusas e Dragóns, que isto é unha coautoría. Coautoría. É dicir, aquí escribimos 50%. Claro, eu falo de si se necesitas a axuda de un secretario ou necesitas a axuda de non sei, Digamos, unha choferesa que te choferesa, vamos. que te leve. Non, pero enténdeme, o sea, necesitas sí que isto de broma. desde man un profesor de ortografía que che vai corrigindo, bueno, para eso xa está a IA, pero bueno, pero tes alguén no equipo? Teño varios. Se podes contalo, Sí, conto. Teño unha compañeira que me axuda a levar a miña axenda, vale. a xenda diaria de actividades, e que ademais é quen contesta gran parte dos meus correos electrónicos e vale. cando hai peticións de ir a sitios, esa persoa pois leva toda esa parte de axenda e iso é fantástico porque senón eu non podería levar o tipo de vida que levo, sería todo moito máis complicado. O que fai é facilitarme a vida. Correcto. Logo teño unha axencia literaria coa que traballo, que son as que representan os meus dereitos e levan as miñas obras ás feiras internacionais para intentar vender os dereitos dos meus libros a outros mercados. Vale. E logo tamén teño unha axencia que leva os dereitos audiovisuais. Ajá. Entón, ás veces penso, eu son unha unidade de persoa que traballa autónoma, que está traballando na súa casa aquí en Vigo, escribindo, pero ao final, cando te profesionalizas, non queda máis remedio que armar unha estrutura humana que tes o teu arredor, senón sería imposible tamén traballar a este ritmo. Voy a decir yo, no se puede, no puedes atender a todo. No, a este nivel sería imposible. Claro. É que ten que ser así, porque senón unha persona, unha estrutura non é capaz de, o sea, ti esa creadora, pero despois a creación hai que distribuíla, hai que facer interesante. Yo quería preguntarte algo que tamén me interesa siempre. ¿Qué papel juega en tu obra Vigo e Galicia en general? É que para min a terra é irrenunciable. Está presente, aínda que ia dicir, aínda que non queira, pero sempre quero. É verdade que teño obras que están ambientadas en universos inventados, de fantasía, pero sempre está Galicia, sempre están as raíces aí, nese pouso, e Vigo xoga un papel fundamental en obras como, por exemplo, Jules Verne e a vida secreta das mulleres planta, que é un canto de amor á miña cidade, ou en libros que teño como a saga infantil da señorita Gabel, onde a escola que sae, a escola da que eu fun alumna, aínda que non a mencione, ou, por exemplo, en Infamia, que sae unha localización chamada Merlo, e Merlo en realidade é Beade, que a parte rural que hai aquí en Vigo, na que eu vivín desde os 7 aos 14 anos. Merlo volve saír outra vez na última novela que escribín para público adulto, que se titula Pel de Cordeiro, e que ademais é un lugar que condiciona o xeito de ser das persoas que habitan nel. É dicir, para min, sobre todo, aqueles sitios onde pasei pois a miña infancia e a miña mocidade, iso é a miña matria, e está hiperpresente, está sempre latexando aí no fondo da miña obra. A ver se sou capaz de hacer bien esta pregunta. ¿Piensas que creas universos paralelos, universos diferentes, un poco por rechazo al que vives, a lo que se vive, a lo que se siente día a día, o simplemente es algo más? O sea, Entendo a pregunta. Sí. Creo que a literatura, calquera forma de expresión artística, pero no meu caso a literatura, creo que é un vehículo, unha fórmula maravillosa para poder poñer o foco en cuestións que son tabú, ou das que se non se fala e como se non existisen. E isto enlaza co que ti me acabas de dicir.
Eu son unha escritora hipersocial. Escriba o que escriba, ao final sempre estou poñendo o acento, sempre estou poñendo foco sobre cuestións que son dolorosas, sempre falo de violencia, sempre falo de nenas e nenos raros, que son marxinados. Gústame moito falar das persoas que viven nas marxes, poño foco nas injustizas, porque creo que a literatura tamén serve para iso, para provocar debate, e algo queda. Eu estou convencida de que algo queda. Os meus libros falan sobre o emocional, sobre o humano, sobre a amizade, sobre o que dicía antes, sobre violencias. Eu escribo sobre o que me fascina, sobre o que me conmove, porque creo que é o único xeito de conmover a persoa que está do outro lado. Se ti non te conmoves con aquilo que estás facendo, é imposible que conmovas a outra persoa. Pero tamén escribo sobre aquilo que me preocupa, ou sobre aquilo que me obsesiona, sobre aquilo que me anda na cabeza e que non consigo comprender. E supoño que para min escribir é un xeito de alcanzar a comprendelo ou a procurar outras respostas, tal vez, por buscar unha utilidade maior, non, do feito literario en sí. Edicia, mira, quería che preguntar, volvemos á xuventude. Liches moito, pero terás algún título de xuventude, non te comprometo de máis maior, pero agora de xuventude, que recordas así algún libro con especial cariño? Pois mira, recordo obras de Julio Verne. Si, leiches. Si, lía moitísimo. E recordo un libro que non é tan espectacular de Julio Verne como Miguel Strogoff. Para min aquela obra foi que lín de bastante, non sei, que tería 9 ou 10 anos. Para min aquela lectura foi, e non volvín lelo, dame medo volver a ese libro porque, sabes, é como de prefiro deixalo aí. E logo tengo un buen recuerdo, creo. Sí, tamén. Yo creo que sí. Creo que tengo un buen recuerdo. De hecho, hasta hace poco, a lo mejor no lo tengo, pero hasta hace poco lo tenía. Creo que tengo un buen recuerdo. Yo. Teño que relelo, pero dame cousa volver a abrilo. Logo as obras de Stephen King, sí, que lín de preadolescente, varias delas, e que tamén marcaron a tendencia do tipo de autora en que eu creo que me fun convertendo. Logo toda a literatura infantil que lín de nena, desde María Gripe a Ángela Some Bondenburg, que teña unha colección chamada El pequeño vampiro que publicaba Alfaguara, que a mí me fascinaban aquelas historias daquel neno vampiro que se largaba do cemiterio porque el quería ter amigos humanos. Sí. E logo hai un libro que para min foi crucial, que me agasallou o meu padriño por Pascua, unha Pascua que eu tería, eu era pequena, non sei, quizáis 6 ou 7 anos. Titúlase Cuentos maravillosos del mundo entero, e é unha compilación que fixo un señor chamado James Riordan, e ese libro, de tanto lelo, acabou rompendo, caeronlle as follas, era un volume moi grosso. Sí. E volveronmo a agasallar de adulta e volvín a él e eran uns contos tan horrorosos de muerte, de violencia. E eu decía, Dios mío, pero en serio de nena lía estas barbaridades. O sea, lías cunha fascinación de acabar co libro todo desmontado. Era un libro de tapa dura, un señor libro todo. Sí. E entón agora entendo todo, claro, es que eso explica muchas cosas. Iso explica que eu acabase sendo pois unha autora pois que escribe sobre o gótico, sobre o inframundo, literatura de terror, de fantasía, porque era o que a mí me fascinaba xa cando era unha nena pequena. Sentimientos. ¿Qué sentimientos predominan en ti cuando estás escribiendo? Eu diría que paixón, fundamentalmente. Si, eu son unha autora moi instintiva e eu sen paixón non podería traballar. Son super pasional escribindo, si, e eu creo que a emoción primixenia que move todo o que fago. En algún momento
sentiste ganas de llorar ou de reír ou rabia mientras escribías ou despois de escribir? Todo o tempo. Sí? Claro, sí, é que escribir é algo, é un proceso super emocional. Sí, claro que sí. Escribir literatura infantil e acabar rindo a gargalladas mentres invento trasnadas que fago como autora e que me fan a mí moitísima gracia e que digo, iso imaginando logo as nenas e nenos con iso na man, digo, madre mía, a ver que pasa con isto, por suposto, pero digo o riso, como digo a rabia ou como digo a tristura, por suposto, sí, o momento de escribir é moi emocional, moito, por iso eu acabo esgotada despois dunha xornada de escrita, físicamente esgotada, e estou como estou agora, sentada nunha cadeira e dirás ti, pero non estás facendo nada, Dios mío, estás sentada delante dun ordenador. Sí, pero desgasta. E cando levas meses traballando nunha novela, o sea, o corpo pues, pasa moita factura, por iso me obrigo a camiñar e sair da casa, porque Lloraste con lágrimas. Sí, moitísimas veces, sí, por diversas razóns, en diversas novelas, sí, porque ás veces o que falábamos antes, cando estás escribindo, descubres de súpeto que iso que ti estás escribindo nese momento ven dun lugar que che resulta familiar, un episodio que viviches doutra maneira e que sen querer, sen darte de conta, o transformaches e o convertiches nese episodio, nesa escena que ti estás describindo. Claro que sí, moitísimas veces, sí. Nada, no, Fernando, pregunta que tes moitas dúbidas. Yo quería preguntarte también ¿cuál de tus obras te representa más como persona? É que teño uns 40 libros publicados, entón cústame moito dicir unha, pero eu creo que Pel de Cordeiro, que é unha novela para público adulto sobre bruxas, que cabalga entre 2 séculos. A primeira parte está ambientada nos ultimísimos anos da Inquisición e a segunda parte, aínda que están as dúas conectadas, fala dunha muller contemporánea e que creo que é un libro que me representa absolutamente, tanto como non, como o tipo de persoa que eu son. Hai moito de min nesa obra a nivel humano. En todas, vou deixando a miña pegada, a miña marca, é inevitable. Eu traballo así. E de feito hai moitos episodios ocultos en moitos dos meus libros, algúns máis divertidos que outros, que as persoas que os protagonizan na vida real probablemente nunca o saberán. E algúns moi divertidos, de cousas que me pasaron cando era unha nena con algunha profe que me dixo algo que me ofendeu, ou que me mancou, ou que me fixo dano, e acabo transformando noutra cousa e pum, está aí. E se algún neno me pregunta, voulle dicir, pois mira, isto me pasou por isto e por isto, e entón aí créanse momentos absolutamente máxicos, cando os podo contar, outros non se poden contar. Pero aí vou deixando o meu ronsel. Una pregunta que me surge ahora. ¿Tú crees que la timidez nos empuja con más fuerza a ser creativos, a ser artistas? Non o sei. Non sei se eu de ser unha persoa extrovertida traballaría da mesma maneira. O que sí creo é que hai conductas que conseguimos aprender. Quero dicir, eu era dese tipo de persoa que non era o que o pasaba moi mal nun ascensor cheo de xente. Se había un ascensor con outras persoas, eu sufría moitísimo. Tiña que ir, pero falo con 20 e poucos anos aínda, o sea, non... E entón era unha timidez e o feito de ser unha persoa introvertida a tales niveis que logo a cuestión da exposición pública requiriu un adestramento que vas conseguindo ano a ano. O mellor, agora eu non parezo en absoluto unha persoa tímida, porque creo que hai unhas conductas que sí son aprendidas e que vas desenvolvendo habilidades sociais, porque é certo que os libros hai que acompañalos e o público, bueno, de algún xeito demanda que fales desa obra, non? Que eu creo, fíxate, e aínda que pareza contradictorio, logo eu creo que os libros e as obras de arte en xeral
deberían defenderse soas. Oxalá Estoy de non acuerdo. tivésemos que falar Estoy de acuerdo. nada, que non dicir nada. Es- Sería unha liberación, eu de verdad alixeraría moitos Claro. kilos de peso, de verdad. Estoy Sería- totalmente de acuerdo. Sería, ay, maravilloso. Yo creo que esa parte, supongo que hay que hacerla, ¿no? Pero yo creo que sobra. Pero... De hecho, yo una vez en una, perdón que habla de mí, en una presentación, una exposición, hice un texto breve de, no sé, un minuto y medio, y lo desordené todo. Lo desordené y lo leí desordenado completamente. O sea, no se entendía nada. Nada. Y tuvo, o sea, la gente aplaudió muchísimo. O sea, yo los vi aplaudir con fervor. O sea, dije, hostia, es algo diferente. O sea, no me apetecía explicar nada. Y las personas que yo lo entiendo también, las personas que ponían conmigo, pues hablaron de su obra y tal, no sé qué. Y yo en ese momento pensé, yo no quiero hacer eso, no quiero explicar mi obra, creo que no debería hacerse. Y se me ocurrió para esa exposición y dije yo, pues lo voy a hacer. Y desordené las palabras. Y lo hice así. Como un xeroglífico. Sí, sí, pero no, o sea, no carecían de ningún sentido, estaban Sentido. todas desordenadas. Estaban todas las que escribí, hice un texto y lo desordené. Y puse todas, o sea, todas. Iso é unha trasnada tamén, Sí, Unha Sí. trasnada divertida. sí. Y la gente, sinceramente, o sea, no porque lo haya hecho yo, o sea, noté que, dije yo, la gente va a decir, pero este tío está loco y tal, y estaba viendo el público y noté, ostras, es algo diferente. O sea. De hecho, uno de los artistas me dijo, lo que acabas de hacer es exactamente igual a tu obra. Claro. Dije yo, Esto sí gustó. me representa, ¿no? Sí. Claro. Iso é bonito. ¿Qué tipo Bueno, no, de espera, otro? espera, no, espera. Ah, sí, que Espera. querías dicir algo, ti, é Espera verdade, un de momento. verdade. Que sepades que as obras deberían defenderse solas, pero que sepades tamén que o público necesita Unha estar con explicación. vos. No, estar con vos, quero decir. Sí. Claro, claro, é verdade que cando se xunta moita xente faise un evento multitudinario, pois corre risco a vida del artista, pero facer unha firma de libros ou ter un tempo para o público é moi importante, porque eu que estou ao outro lado, Por eso decía que quero yo que le lo dicia entiendo. me dedique o libro, inda que solamente poña con cariño para Jesús, nada máis, non fai falta que me escriba aí nada. Pero sí, falar, oye, isto como fixeches, porque isto é así e non é de outra maneira, bueno, a ver, claro, unha cousa é dicilo, outra cousa é facelo un día, outro día, pero bueno, é importante Sí, ter pero- cercanía. Sí, claro que sí. Concordo niso, O que pasa que ás veces tes como esa sensación de que igual defraudas a persoa que está ao outro lado ou pensas que non tes algo tan interesante que Sí, dicir sí, como sí, sí. se agarda de ti ou acabas estando nunha mesa compartindo espacio con outros autores cos que non tes absolutamente nada que Nada ver, que ver, claro. e estás como Estás fora de lugar e tes incómoda, que incómoda. defender un discurso Sí. que teña unha coherencia. Entón, sí que é verdade que eu, malia que me gusta falar co público e que me digan cousas bonitas, porque a que non lle gusta que lle digan cousas bonitas sobre a súa obra? Claro que sí, pero tamén admiro a eses creadores que viven no seu mundo, están nas súas casas, non asisten a eventos, ou máis que unha vez cada moitísimo tempo, Claro, por eso, ou sí, que bueno, sí, todo chegará. fascínanme. Claro. Non digo que eu, Pero por Dios, non, sí, sinto ou- certa fascinación por ese tipo de artistas que son casi invisibles, non? Invisibles, Pero invisibles. que a que é visible é a obra, non? Que Claro, fala por sí. si mesma e xa non é necesario que eles digan nada, porque a obra fala e xa Xa. está. Estoy completamente de temos, acuerdo. Fernando, pregúntalle porque temos que ir rematando. Sí, ya acabamos. ¿Qué otras disciplinas artísticas, qué otro lenguaje artístico te gustaría desarrollar o te llama la atención? Pois encantaríame ser guionista de videoxogos, porque a min que me gusta moitísimo que me conten historias
a través dos libros, a través das películas, das series e tamén a través dos videoxogos, que é un xeito de contar historias. Sí. Gustaríame moitísimo escribir para crear videoxogos. mundos. Sí. Non sei se existe a profesión de creadora de mundos de videoxogos, pero me encantaría sí. ser creador, non sei Creo que como sí. se fai ese camiño, pero Por encantaría. favor, creo que sí, no, as sí, empresas seguro. dedicadas Sí, aos seguro. videoxogos, Que por falen favor, que comigo. sepan que Ledicia Costas. Está dispostísima. Temos nas notas Por do favor. podcast, temos a dirección de correo electrónico de Ledicia Costas. Tengo unas preguntas rápidas para Pero acabar. antes teño que preguntarlle, Sí, lo que quieras. cal é un videoxogo que lle guste, non que este xogando agora, que lle guste. Gústame moitísimo o Elden Ring. Elden Ring, sí. Elden Ring, gústame Ring. moito e toda a Bueno. saga dos Souls, e tamén gocei moitísimo dun videoxogo que logo se converteu en serie, que é The Last of Us. The Last of Us, sí. The Last of Us 1 e The Last of Us 2. Ese videoxogo para min foi Se poideses escribir ese guión dese libro, espectacular, verdad que sí? Que son moi fanático dos videoxogos, Sí? Sí. Gustanche? Sí, sí, Vale, non É sabía a eu que literatura había fantástica e por eso te preguntaba para que libros leras cando eras xoven, porque claro, hoxe en día xa lemos outro tipo de literatura, pero sí. Sí. Me dejas, Ledicia. ¿no? Él es el que Pregunta. domina los tiempos. Pregunta. ¿Qué características crees que deberían tener todos los libros? Pois creo que só hai unha que é común, que ten que atravesalos todos, que é a capacidade de emocionar, porque un libro sen emoción pois é un contedor baleiro, entón a capacidade de emocionar. ¿Tú crees que puede estar mal escrito un libro y emocionar también? Sí, por suposto que sí, porque que é un libro mal escrito? É tan subxectivo, iso eu crieime lendo libros que se agora digo os títulos hai quen botaría as mans á cabeza, diría, Dios mío, pero era unha lectora pero absolutamente entregada de literatura romántica, de V.C. Andrews, etcétera, Rosamund Pilcher. Literariamente eran extraordinarios? Pois evidentemente non, pero a min aquelas historias encantábanme, por iso entendo perfectamente a chavalada que agora le fantasía romántica. Como non mal ler si é genial? E logo xa pasarán a outras cousas, pois que o mellor sexan máis exixentes a nivel literario, pero creo que cada cousa ten o seu momento. Y última, por lo menos por mi parte. Cuando tienes un mal momento, una mala época, o te pasó algo pues negativo, ¿qué es lo que te reconduce o te reconecta para seguir creando? Pois creo que é moi importante ter unha rede humana, esa rede de seguridade que te acompañe, porque sen persoas que te comprendan, que conecten contigo, que saibas que están aí é moi difícil, a soidade é moi jorobada e as penas creo que compartidas, bueno, pois tamén se reducen de algún xeito ou se mitigan. E logo, pois a min sempre me axudou o feito de ler outros libros, o cine, todo o que ten que ver co feito de que me conten historias, sexa a través do formato que sexa. Iso faime reconectar a min e espertar en min as ganas de crear. E logo hai algo moi importante que non mencionei aquí, que é o feito de viaxar. Eu nos peores momentos da miña vida o que fixen foi dúas cousas. Unha, illarme, e a outra, fuxir. E viaxar e visitar outros mundos físicamente falando, pois, de alguna maneira, tamén axuda a oxixenar, abrir a cabeza e que logo teñas moitísimas ganas de volver a casa e poñerte a traballar. ¿Encontraste algún escenario físico o alguna persona que te recordara algún personaje tuyo? Iso non me ocorreu, aínda. Ni personajes tampoco. No. ¿No? No. O sea, son únicos No. tus personajes. Que atopase un que eu xa escribín e logo atopase unha Sí. persoa que me recordase non, pero do revés sí. Persoas que eu coñecín e que logo acabei convertindo en personaxes moitas veces. Esas persoas non o saben, ademais. Cousa que me dá certa vantaxe. Nada. Muy bueno, muy bueno. Imos cerrando xa. Moitísimas gracias, Ledicia. Vale, por... A vos. No, Fue porque un placer disfrutei muy grande, moito, de sí. verdad.
Pasei non moi ben, Sí, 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 Para sí. mí es unha terapia, por lo menos. Sí, creouse unha intimidade moi bonita. Sí, sí, moitísimas gracias. E nada, vémonos na próxima. Muchísimas gracias a todos por vernos y hasta el siguiente. Gracias, Leticia. Gracias a vos. Muchísimas gracias. Gracias.